O Concello de Lousame incorpora ao seu patrimonio cultural parte da obra do artista José Luis Beiras Manteiga. O pintor formalizou a cesión gratuita de 60 pezas realizadas ao longo de 54 anos. O Concello de Lousame acolleu esta mañá a asinatura do convenio de cesión de parte da obra de José Luis Beiras Manteiga ao municipio. Trátanse dun total de 60 obras gráficas realizadas sobre papel entre os anos 1971 e 2025, con técnicas moi diversas como acuarela, tinta chinesa ou acrílico. Durante o acto, o alcalde Esteban Ares destacou a importancia desta doazón para o patrimonio cultural local e agradeceu a xenerosidade do artista nomeado fillo adoptivo do concello o pasado ano. Para nós como Concello e para min como alcalde neste caso, pois é un orgullo poder levar a cabo esta firma, recibir esta doazón dun artista do renome de Beiras Manteiga e, por tanto, pois darlle, en primeiro lugar, darlle as gracias por esa xenerosidade co Concello, darlle as gracias porque sempre que o precisamos e o chamamos sempre está disponible para nós, sempre conta con nós para calquera cousa que precise. Pola súa banda, Beiras Manteiga explicou que a súa intención é achegar a cultura aos concellos pequenos e crear en Lousame un espazo onde veciños e visitantes poidan coñecer unha traxectoria artística de máis de 5 décadas. Falamos moito da desertificación rural, por dicir así. Hai que pensar que os concellos pequenos tamén teñen dereito a ter acceso á cultura, ou facer museos, ou ter deporte, ou ter todas as actividades que entran dentro da cultura que moitas veces non se ten en conta. E a miña donación é porque este concello, que é o concello onde vivo e onde estou encantado de vivir, teña unha sala, por decir así, onde expoñer unha obra de 54 anos. O Concello comprométese agora á conservación, difusión e posta en valor dunha colección que pasará a formar parte do patrimonio cultural. Nós agora temos a obriga de recibila, de coidala e de poila en valor, como sei que así o fará o Departamento de Cultura, encabezado pola concelleira que aquí nos acompaña. Temos a obriga de pola en valor e darlle a difusión que merece a obra de Beiras Manteiga para que Lousame e toda a contorna a poida coñecer. As obras cedidas por Beiras Manteiga poderán exhibirse no futuro nun espazo cultural estable en Lousame, coa intención de converter esta colección nun novo referente artístico e cultural para o municipio.